Hola, bo día. Hoxe estamos aquí con Roberto Boal Fernández que nos vai a falar un pouco sobre as misións pedagóxicas sobre o grupo teatral La Barraca. Así que, bueno, para comenzar, se queres comenzar cunha pequena presentación. Bueno, eh, hola, son Roberto Oval, son arqueólogo. Estiven traballando máis de 15 anos en centros de investigación da USC e do CSIC, ata que no ano 2016, cunha antiga compañeira, creamos a empresa Tictura, que está dedicada á creación de contidos culturais no ámbito do patrimonio, dende unidades didácticas, postas en valor, e tamén temos unha vertiente relacionada coa asesoría técnica en arqueoloxía. Bueno, pois, para comenzar, se nos podes falar un pouco sobre como era o contexto histórico en España ao comezo do século XX. Bueno, a principios do século XX España estaba baixo un sistema político que era unha monarquía liberal, que non era unha monarquía democrática, estaba a cuxo frente estaba Alfonso XIII, e había un sistema de alternancia de partidos políticos, o conservador e o partido liberal. Un período moi convulso, porque caracterízase por unha forte corrupción nas institucións políticas, hai moitísimas revoltas, como por exemplo a Semana Trágica de Barcelona, hai protestas pola Guerra de Marrocos, está o desastre de Anual, bueno, é un período que, por exemplo, durante o reinado de Alfonso XIII celebráronse 9 eleccións, o sea que era con moitísimos altibaxos, e todo este proceso culmina no 1923 coa dictadura de Primo de Rivera, que despois dun proceso tamén de agotamento do propio goberno de Primo remata cunha convocatoria de eleccións municipais no 1931 que ten casi máis, era máis un plebiscito entre monarquía e república que as propias eleccións municipais. Bueno, toda esta, despois desta convocatoria, a consecuencia final é a marcha de Alfonso XIII de España e a proclamación da Segunda República. Como xorde exactamente o nacemento das misións pedagóxicas? A ver, España, bueno, antes desto, hai que decir que, a pesar de que as misións pedagóxicas ponense en marcha no 1931, realmente a súa orixen hai que levala a finais do século XIX, concretamente ao 1876, cando se crea a institución de libre ensinanza, tamén coñecida como ILE, que foi creada por Francisco Giner de los Ríos. É un grupo de catedráticos universitarios que foran expulsados por defender o saber científico e a liberdade de cátedra e negarse a ensinar coas dogmas que marcaban os gobernos conservadores durante a monarquía de Alfonso XIII. Entón, a pesar de que houve, dende 1876, houve moitos intentos de poñelas en marcha, realmente sempre quedaban reflectidas no papel, pero nunca saían adiante. Non ata o 1931, que é cando se crea o patronato das misións pedagóxicas, o cuxo presidente era Manuel Bartolomé Cosío, que ten como obxectivo fundamental recuperar o mundo rural do estado de abandono en que estaba. Para eso teñen 3 obxectivos principais, que era facer chegar a estas aldeas e povos perdidos de España, facer chegar unha difusión da cultura xeral, unha nova orientación da pedagogía nas escolas rurais,
e a educación cidadán a través de charlas e conferencias, pois dende que, como explicaban, dende o que era o sufragio universal ou a igualdade, ou termos como incluso como democracia, non? Porque hai que ter en conta que España tiña un alto índice de analfabetismo. Sábese que no 1971 creo que era un 37% de homes e un 48% de mulleres eran analfabetos. Como conseguían chegar a estas zonas rurais? Bueno, para iso o que fan, crean unha serie de servizos con obxectivos moi concretos para ir recorrendo os distintos povos da península, non? Por exemplo, crean o servizo de biblioteca. Hai que ter en conta que neste momento en España non había bibliotecas públicas. Nas escolas rurales non tiñan libros infantís. Entón, a través do servicio de bibliotecas, o que fan unha selección de libros que fan chegar para que a xente teña acceso a eles. Desde libros de historia, xeografía, libros de literatura universal, libros de literatura española, por exemplo. Non? Outro dos servizos que crean e que tamén recorre as cidades é o servizo de cine. Chegaron a ter máis de 500 películas en circulación, bueno, facían representacións. A maioría das películas eran mudas, pero tiñan moitas películas, por exemplo, de debuxos animados, documentais, e unha das que máis representaban eran películas de Charles Chaplin, por exemplo. Non? Outro servizo era o servicio de Museo do Pobo, de museos do pobo. Que era o que facían? Proxectaban as grandes obras de pintores españoles para que a xente que non tiña acceso a elas poidese coñecelas, non? Outra cousa que fixeron tamén era encargarlle copias a pintores da época que representaban as grandes obras de, pois, por exemplo, de Velázquez, de Zurbarán, ou unhas das que estaban moi representadas eran, por exemplo, os Caprichos de Goya. Outro dos servizos era o servicio de música, por exemplo, que facían a través de gramófonos, escuchaban a grandes autores, ou música tradicional tamén, e explicaban un pouco o sentido das obras, non? Un servicio máis que non estaba en principio programado, pero foi un servicio de monicreques que a primeira representación de monicreques fixose na Coruña, estaba ao frente da representación Rafael Dieste, que foi o que creou os textos e os teatrillos e todo. E tamén estaba o servizo de coro e teatro, que estaba conformado basicamente por estudantes universitarios que iban facendo representacións recorrendo os povos de España. Que tipo de obras representaban? Representaban basicamente a autores clásicos españoles, non? Pois Lope de Vega, representaban Fuentovejuna, El Caballero do Olmedo, o Calderón de la Barca, La vida sueño, representaban entremeses de Miguel de Cervantes, ou Tirso de Molina, por exemplo, os máis representativos. Entón, é aquí onde encaixa e onde podemos atopar a barraca. Efectivamente. Dentro do servizo de coro e teatro, un dos grupos teatrais era o que fora fundado por Federico García Lorca e Eduardo Ugarte. Estaba conformado por estudantes universitarios que facían as representacións cando non tiñan que ir ás facultades de maneira gratuita. Eles eran os que montaban o escenario, eran os que preparaban os decorados. Tiña
A ver, era como moi gregario, non había unha estrela da representación, de feito non anunciaban os actores que participaban, non? Todos facían de todo. Bueno, era moi característica a roupa que levaban un mono azul, bueno, as mulleres iguais, todas de azul, pero cunha saia, non? O grupo da Barraca tivo moita repercusión no momento, pero tamén foi obxecto de moitas críticas, porque acusábano de facer propaganda das políticas da Segunda República, non? Entón houve un momento no que estas críticas cambiaron, convertiros en actos de sabotaxe por estudiantes de extrema dereita, estudiantes universitarios de extrema dereita. Bueno, a última representación da Barraca, creo recordar que no 1936, no Ateneo de Madrid. Existe unha relación previa entre Lorca e Galicia e Santiago antes das representacións? Bueno, Lorca estivera por primeira vez en Santiago no 1916, con 18 anos non había de estudos. Bueno, polo que xa contaba que xa quedara prendado da cidade, non? Pero despois, cando ten máis presenza aquí, no 1932, precisamente co grupo de teatro Barraca, pero tamén dando conferencias. Bueno, quedan recollidos poemas en Poeta en Nova York, nos que fala de Santiago. Bueno, agora tamén o vínculo coa cidade tamén queda un poquinho remarcado no 2020, cando bueno, levantan a estatua, construen a estatua de Lorca na Alameda, baixando as escaleiras, que está inspirada nunha foto de 1932, precisamente. Como é o final? Como acaban as misións pedagóxicas? Bueno, as misións pedagóxicas acaban un pouco a forza, bueno, ao comenzo da Guerra Civil, no 1936, pois moito dos membros que participaban, sempre estas xentes que participaban era de maneira voluntaria, que participaban nas misións, moitas foron ao frente, outros foron detidos, outros foron paseados. Creo que tamén houve algún membro das misións que enrolouse no exército franquista, pero, bueno, isto era máis minoritario. Bueno, un pouco, bueno, coa guerra mantívose algunha actividade teatral na zona republicana, na zona de Valencia, cara ao final xa, cara ao 39, pero xa pouco máis. Bueno, ata aquí as preguntas e moitas grazas polo teu tempo. Grazas a ti.